aínda con todo hai algún que se aventura, moito ollo, porque un surfista da Coruña foi sancionado por estar no mar surcando as ondas en plena alerta laranxa. Falamos de que foi sancionado e a que multas llaizas se expuxo esta persoa. Pois Pablo estaba practicando surf na praia do Matadoiro, ali na Coruña, cando notou que a policía local lle facía acenos para sair da auga, e cando saiu xa lle dixeron que estaba proposto para a multa por desobedecer cas medidas de seguridade. Unhas multas, unha infracción que se considera como moi grave, que pode acarrear sancións entre 1.500 e 3.000 euros no caso da Coruña. E digo no caso da Coruña porque isto son ordenanzas municipais, regulano ordenanzas municipais e varía a cuantía dependendo do concello. Claro, estas son as imaxes que víamos na Coruña, pero a principios de ano tamén víamos como un home, mirade por aquí, pois estaba practicando kitesurf tamén ali pola zona da Coruña, aproveitando os fortes refachos de vento. E é que, a raíz do que lle pasou a Pablo, a Federación Galega de Surf e Bodyboard remitiu un escrito tanto á Xunta como ao Concello da Coruña para dicir que teñan en conta os deportes acuáticos en caso de temporal, porque pasan estas cousas, din os profesionais que aproveitan esas grandes ondas, eses refachos de vento así un pouquiño intensos, e que esa prohibición xeralizada de non meterse na auga a eles tampouco é que lles faiga moi ben. Claro, eles non lle fai gracia porque é o deporte que practican, pero a perigosidade neses días de alerta laranxa está aí. Hoxe falamos con Pablo, con este surfista sancionado na Coruña. El di que precisamente, pois que, home, deberían de estar exentos os surfistas deste tipo de medidas, porque eles aproveitan eses días de temporal, as ondas son moito máis altas e poden practicar mellor o seu deporte. Tamén di que, bueno, que ele estaba ali facendo deporte, que leva tapos nos oídos e que non se decatou en absoluto de que unha parella de policías locais lle estaban facendo sinais para que salira da auga, porque senón atenderíaos. El di tamén que non quitou ningún cordón policial, nin saltou ningún cordón policial, porque a zona da praia na que el entrou non había ningún tipo de medida nin de aviso. E tamén insiste que, bueno, que as multas lle parecen completamente excesivas. Onte entrei aquí a surfear, como hago cada día durante 25 anos. Ao sair da auga, viñeronme uns axentes e me dixeron que estaba multado por entrar a surfear cando estaba cerrada a praia por alerta laranxa. E que a infracción grave sexa de 1.500 a 3.000 euros me parece unha auténtica barbaridade. Cando está pechada a praia non podes pasar, entón? Ninguén pode legalmente. Entón é un pouco o que pedimos, que deixen polo menos entrar os surfistas, que somos os que surfamos cando hai olas, cando hai alertas. Se non hai alertas, non hai ondas. Que dentro desa normativa deixen entrar os surfistas a surfar na praia cando haya alerta laranxa. Ainda a día de hoxe as praias están pechadas para todo o mundo. Ningún deportista nin nada estamos exentos desta prohibición. As praias están pechadas, ninguén pode acceder ás praias. E se a praia está pechada, hai unha alerta de dinos que non se pode facer deporte federado pois por risco meteorolóxico. Que pasa se nos non respetamos? Que, bueno, que estamos incumprindo unha norma que ven dunha entidade superior. A verdade é que nin o pensei, porque eu vivo aquí en fronte, entón me levantei, vin as ondas pola mañá, vi que estaban as ondas pequenas, que non había moito vento e que había sol, risco cero. Eu entro, surfeo, non molesto a ninguén, aunque houvese alerta por ondas de 4 ou 5 metros, aquí en realidad había ondas de 1 metro. Entón non teñe sentido que se peche a praia cando é risco cero. Si é certo que dende as federacións solicitamos que algúns deportes poden facerse. Teremos que falar e teremos que intentar un pouco negociar este tipo de alertas. Pois xa hai unha alerta por vento, pero sí que podese facer surf, sí que se pode facer vela, podese facer, temos que ver en que condicións. Por mí, personalmente, prefiero que non este pechada, que a xente sexa consciente e sepa se pode acercarse ás ondas ou non, o sea, que cada un decida o risco que quere levar. Vos tedes algún seguro que vos cubra en caso de que vos pase algo? Tenemos el seguro que todo ciudadano paga con sus impuestos y con la seguridad social, y a mayores también somos surfistas federados y tenemos un seguro privado por estar federados. É certo que moitos surfistas non están federados, senón que van practicar surf sen ningunha licencia federativa. Hai que ter conta que ten un risco, porque non hai un seguro que o poda parar en caso de que lle ocorra algo.